Tras 13 anos no mundo da mercería, corsetería e roupa infantil, Mistura deu paso agora a Sensual Tisé. Dende Dena, en Meaño, o establecemento especializouse en lencería para todo tipo de mulleres, ofrecendo unha atención personalizada. Nos medimos a cada chica e decimoslle exactamente cal é a talla e a copa correcta, porque a veces saberse a talla é o máis fácil, pero se falamos de copas é máis complicado xa. Entonces nos medímolas, explicamoslle ben como ten que quedar o sujetador para que non faga daño, para que o aro vaya ben colocado, non se incruste no peito, non faga posibles quistes ou hematomas e que vayan cómodas, sobre todo que vayan ben cómodas. E que ademais dun problema de comodidade, unha tallaxe incorrecta pode provocar problemas de saúde, algo ao que moitas veces non se lle dá a importancia que ten, sobre todo por descoñecemento. Necesitamos levar a talla correcta, a copa correcta, pois para evitar hematomas, dureces, incluso pequenos quistes e sobre todo para ter total libertad de movimiento e que non se salga o peito cando te baixas ou que non che faga doble teta, que lle chamamos nós, ou simplemente que te poidas levantar os brazos e que o sujetador se quede no seu sitio, que non se vaya contigo. Ademais de acudindo ao establecemento de Dena, tamén se pode contactar con Sensual Tisé a través de internet, ben sexa mediante a súa páxina web, ben no seu perfil de Facebook. Aquí estamos 6 días a semana, de luns a sábado. Somos 3 chicas que tallamos, que medimos a todas as clientas. Temos o Facebook, que polo Facebook tamén se nos acercan moitas clientas e nos piden, nos preguntan, nos non temos ningún problema en asesoralas, en explicarlles todo este mundo, que é un gran mundo o da corsetería, e despois temos a páxina web www.sensualtisé.es, que antes era www.mistura.es.